Quedan menos de 3 horas para que a Xunta asuma a xestión do seu litoral. Mañá 1 de xullo farase efectivo o traspaso de competencias, estreando ademais unha nova canle de información cidadá e de solicitude única para os trámites. Galicia asume dende mañá a xestión do litoral, un feito histórico para a Xunta no seu autogoberno. Virá acompañado da posta en marcha de xeito inmediato de 2 novos servizos, unha nova canle de información á cidadanía e a posibilidade de unificar nun só formulario calquera trámite ou solicitude sobre o litoral. A través do teléfono de atención á cidadanía 012 porase en marcha un servizo específico para canalizar consultas sobre o procedemento relacionado cos usos e ocupacións da franxa litoral. Tamén se habilitará un novo espazo web informativo na páxina da Consellería. Foi a partir de mañán poñer en marcha 2 servicios relacionados coa xestión do litoral por parte de Galicia. O primeiro servicio será habilitar unha web na Consellería e no teléfono 012, unha canle específica no teléfono 012 de información ao cidadá para resolver todo tipo de dúbidas que, sen dúbida, valga a redundancia, van surxir a partir de mañán os cidadáns con esta nova titularidade en canto ao exercicio da competencia. Por tanto, queremos, durante todo este tempo, estivemos preparando toda esa información, as persoas que teñen que atender ese teléfono para que saiban resolver todas as dúbidas que os cidadáns, os particulares, as empresas, lles poidan surxir a partir de mañán. E, por tanto, a partir de mañán poderán facerse consultas sobre os requisitos para obter permisos e autorizacións para actividades do litoral. Ademais, abrirase un único formulario para todas as solicitudes relacionadas coa obtención de títulos habilitantes para intervir tanto no dominio público marítimo terrestre como na zona de servidume de protección. Este formulario estará a disposición da cidadanía na sede electrónica da Xunta tamén a partir de mañá e permitirá pasar dun modelo de solicitude en papel a outro digital coa conseguinte reducción de tempos. Haberá un único formulario, un único modelo de solicitude. Ahora, coa xestión estatal, había varios modelos, queremos simplificalo, e haberá un único modelo de solicitude para calquera actuación que se teña que facer coa Xunta de Galicia respecto ao dominio público marítimo terrestre. Por lo tanto, creo que son 2 medidas que é necesario poñer en marcha canto antes. Asumimos que ao principio haberá máis confusión e xa queremos, polo tanto, simplificar dende o principio. Seguimos avanzando con esas medidas anunciadas no seu momento para ter esa senda dende Ribadeo ata Tui. No Consello da Xunta desta mañá acordouse tamén o reclamo do traspaso de competencias das autorizacións iniciais de traballo. O Goberno galego pretende axilizar a incorporación de persoas de outros países ao mercado laboral comunitario. Buscamos construir un modelo de atracción de talento exterior baseado en 3 principios: planificación e diálogo cos nosos sectores productivos, pero tamén cos países de orixe, axilidade administrativa e, por suposto, seguridade xurídica e acollemento e integración real. Ademais de traballadores e traballadoras, a xente que ven son persoas e, por lo tanto, Galicia é unha terra de oportunidades, pero tamén unha terra de acollida e así o temos que facer. E para elo necesitamos as ferramentas axeitadas. Necesitamos que Galicia xestione desde Galicia os permisos de traballo das persoas estranxeiras que veñan a aportar a nosa terra. Non pedimos privilexios, pedimos responsabilidade. Estamos preparados, por suposto, para exercela. Por todo isto, e como trasladou o presidente, vimos hoxe de avaliar no Consello, a Xunta de Galicia solicitará formalmente ao Goberno de España o traspaso das competencias executivas en materia de autorizacións iniciais de traballo. A outra medida acordada en San Caetano foi o incremento do 12% no orzamento destinado a manter o transporte escolar gratuito que utilizan a diario máis de 42.000 alumnos. Investiránse máis de 95 millóns de euros na contratación deste servizo ata 2027. Licitar por 95 millóns de euros para os vindeiros 2 anos o transporte escolar gratuito exclusivo de 42.000 alumnos. Aumentamos os lotes de 57 a 71 para adaptarse mellor ás necesidades de cada zona e as empresas adxudicatarias deberán contar como mínimo con 1.250 vehículos para garantir o funcionamento das ao redor de 1.500 rutas escolares que existen. En total, entre o que supón este transporte exclusivo e o transporte integrado no que se desplazan escolares, Galicia inviste cada ano, cada curso, 80 millóns de euros en que os nenos e nenas que vivan
máis de 2 km do centro escolar se poidan desplazar a eles. É unha cantidade elevada, dende logo, a día de hoxe é a máis elevada das que destina calquera comunidade autónoma a este fin.